machismo é o medo dos hombres ante as mulleres sen medo. Non calemos máis, nunca máis. Educar en feminismo é educar en igualdade. E para educar en igualdade hai que educar en feminismo. As nosas decisións amosan realmente quen somos, máis que as nosas habilidades. E a peor de todas as decisións é a apatía. A loita conxunta, a unión dentro da diversidade, o empoderamento persoal e colectivo, o apoio emocional, en definitiva, a solidaridade entre mulleres pode ser unha poderosa fonte de cambio. Para nos educar no respecto con mayúsculas, onde o número 016 sexa innecesario. Nin a terra, nin as mulleres somos territorio de conquista. Moitas razóns para o 8M, polas que foron, somos e serán feminismo ou barbarie.